será un vale desta famosa serra, non? Para mí mesmo agora estamos aquí a presentar o presidente da Comunidade de Montes de Vincos e sobre o libro vou destacar que o punto de interés que ten o tema arqueolóxico, geográfico e xeolóxico da serra e, según mi bien, é o primeiro como moderno pedagóxico, non? Iso pois é interesante que sea así con ese formato de pedagogía. Coa colaboración do Concello de Gondomar, Institutos Minoranos, a Universidade de Vigo representada aquí polo vicerreitor e pola Comunidade de Montes de Vincos. Sobre o autor Pablo Casal, é licenciado en Educación Física pola Universidade da Coruña, unha persona moi relacionada con o mundo do deporte da montaña, sendeirista, corredor de montaña, leva 30 anos percorrendo diferentes espazos naturais que coñecen todos os recunchos. Tamén colabora coa organización de carreras de educación da Universidade de Vigo e no proxecto Río, principalmente no ámbito do Río Zamores. Ten varias publicacións relacionadas con a educación física e colaborou en varias revistas especializadas, así, ademais é membro do IEL. Personalmente penso que hai que agradecer a paixón que transmite pola Serra do Galiñeiro e seguramente despois de min é a persona que máis coñece de Serra. Por o tempo que bota en ela tamén, tanto é como sería seguramente un membro moi destacado nunha xunta rectora, pena non ter así bastantes persoas como eu para poder estar dentro dunha xunta rectora, non? E eu, como presidente da Comunidade de Montes, gustaría destacar ese traballo, o feito que vai dirixido fundamentalmente á comunidade educativa. Iso indica que futuros comuneiros e comuneiras que hoxe todavía non o saben que o serán de cara ao futuro e posiblemente tamén dentro deses pequenos habrá os futuros membros da Xunta Rectora, non? Porque aqueles que estamos nas comunidades de montes son os grandes problemas que temos e que as novas xeracións non veñen a estas entidades, non? Entón, é unha ferramenta que les permitirá a través das actividades do deporte coñecer o patrimonio o que conta a Serra do Galiñeiro, aprenderán tamén a cuidar e a proteger esta riqueza que temos e evitar para a súa supervivencia da auga serra, sufre e seguirá sufrindo os ataques dese depredadores. Esta frase é de Pablo, cando dice depredadores, sabemos ben a que se refire, non? Destes depredadores externos que intentan destrozar. Se o que queremos é que a Serra do Galiñeiro e o Monte Veciñal chegue ás xeracións que están por vir, tal como hasta agora, os seus usos materiales, social e multifuncional, temos que dar a coñecer cales son os seus valores como fai esta publicación. Desde un punto de vista máis xeral, a Comunidade de Montes de Vincos tamén está traballando nese aspecto a través de, por exemplo, a Guía do Monte Multifuncional, editada no ano 2012, ou o proxecto Cartografías Sensible que engloba un pouco todo o patrimonio que ten o monte e tamén a propia parroquia, non? Nos gustaría comentar tamén que a Asociación Galega de Comunidades de Montes está realizando un estudio sobre as actividades que se levan a cabo nas diferentes comunidades de montes para difundilo e este libro pois xa está en tres das máis da organización para ese estudio, non? E nada máis, eu quixera agora dar paso aquí ao vicerreitor en representación da Universidade de Vigo que se chama Manuel Fernández Pérez, non? Pois nada, dámoslle a palabra para que dará a súa opinión. Boas tardes a todos e todas. Bueno, vamos a ver, o campus de Vigo que está, conocedes todos onde está, que está mirando para, bueno, pasado para mar, ¿no? O campus está en Vigo, casi todo o campus, pero hai unha cousa que non se escapa a ninguén, que está en o campus, que hai un cara ao sur, non se sabe do Galiñeiro. Mesmo a xente que nos visita, casi é o primeiro que ven. Cando alguén vai ao campus, hai moi chulos e tal, bueno, unha universidade así moderna, con unha arquitectura pues, moi original, pero ao final todo o mundo acaba mirando ao sur e vendo ali o campus, ¿no? Entón, como podedes imaginar, nós na Universidade de Vigo sempre, claro, mirabas para ali e sempre, pues, de alguma maneira te atrae tamén, non? E empiezas a pensar como poder facer para que a xente que está na universidade realmente pues, non se limite solamente a mirar aquello, ¿no? Sino que de alguma maneira pueda aproveitarlo e pueda, bueno, hacer cousas ali, ¿no? Bueno, íbamos con esa tema xa desde que se creou a Universidade de Vigo, en los 90.
E logo, pois, co tempo, con a axuda de José Luis Almada, que están por aí, pois empezamos a montar o equipo de orientación, que, bueno, a verdade é que é un deporte que fundamentalmente consiste pues eso, hacer deporte en el medio natural, ¿no? E empezamos a pensar en elevar a xente, a os estudantes, pero tamén a outra xente que está relacionada con ese deporte, pues levar a xente ao baliñeiro. E así, ao ano 2003, coa axuda dun cartógrafo, creo que era búlgaro, ¿no? Vladimir, non, Valentín Vladimir, pues fixe un levantamento, un plano, que é o que tenes ali, non sei se coñeces, ten un libro tamén, e ese plano, bueno, pues, se utiliza para descargar de orientación, pero tamén serviu de base para sobre o plano, sobre a realidade de Serra do Baliñeiro, poder facer, por parte de Pablo e por parte dos fotógrafos, colaboraron tamén no libro, pues facer un percorrido didáctico que permitiera coñecer a xente, sobre todo os rapaces, a realidade da serra. De alguma maneira, pues pechas o círculo, ¿no? Empezamos tendo o Baliñeiro, como que se ve ali, que un pouco que pues, se ve a curiosidade, que realmente pues, viste o campus, ¿no? Polo sur. Empezamos a facer deporte ali, empezamos pues, con a historia do plano, pues, a facilitar o seu conocimiento e se poder facer as actividades ali, e volvemos outra vez a que falla a universidade, que educar e formar, ¿no? Neste caso tamén, pues, a rapaces e rapazas que poden chegar ao monte de unha maneira pues, muchísimo máis doada, muchísimo máis enriquecedora, se queredes, non? Que coa axuda da man do Pablo, pues, o libro, e da man do mapa que se fixo na universidade para que, bueno, para que sirva de guía e para que sexa moito máis fácil coñecer todo o que a serra ten a oportunidade de ofrecer, non? Fai 10 anos, iso xa, máis de 10 anos, non? Estamos en 2013, xa o mapa foi en 2003. Bueno, pues a verdade que pasa isto, que poda estar aquí indicios que ademais este centro é a base de operacións de muitas carreras de orientación que sacamos na universidade, nos que probablemente algunos dos ten encontrado os profesionales en la escolar. E, pois, para a mesma xerada, unha baba que reita con Pedro de hoxe, pero o chamou conseguir para Santiago está ali. Entón, pois, eu fui un vecino de Gondomar há moitos anos, co cual, pois, se primeira alegría a miña de ver como, pois, no 2013, con todo ese esforzo que se fixo, pois, estamos presentando este libro. Nada máis. Para esa palabra por el libro, agradecernos a todos los que un día como hoxe pues, teníades decidido, de estar facendo outra cosa, estar aquí conociendo isto, cuando acompañando a toda a presentación, bueno, a disfrutar de muchas gracias. En principio tiña que estar sentado que tamén nos sobraron o alcalde, por problemas da xenda, xa sabedes que os políticos a xenda delas é moi longa, non moi grande, cada 5 minutos están cambiando. Neste caso, coincidiu que tuvo unha ocupación e non pudo ir. Pero sí que nós desde aquí entendemos que o alcalde tamén é partícipe de todo isto que estamos mostrando aquí. E, afortunadamente, é importante contar con xente que sí apoia todo isto. Pues nada, vamos a dar paso ao protagonista, que é Pablo, lógicamente, e ele vai a dar un pouco polo miúdo todo ese tempo que botou aquí na Serra do Baliñeiro que foi culto. Pablo. Gracias. Alberto, bueno, teño que dicir que o protagonista é a Serra, eu son un escritor que digo, creo que é eso. Bueno, antes que nada, grazas a todos por vir, penso que coñezo a maioría da xente, o 99% das xente, os colegas, familia, a xente que está no monte tamén. Espero que, bueno, cando remate a presentación e cando marchedes por esa porta, pois saíades con unha boa sensación e que non saíades pensando que, bueno, mellor que hoxe pues, podería ir a outro lado, non vir aquí a escoitar estas cosas. Pero espero que deseades o que escoitedes pues, este dentro do vosso gusto. ¿No? Antes de, bueno, penso que vou a tardar máis en dar as gracias a todas as gracias que escoñeu un pouco isto, non? Que, bueno, a mí gustame que dar as gracias sempre. Entón, bueno, antes de empezar, quería, bueno, hacer un pequeno recordatorio a dúas personas, compañeros do IEN, que esta semana perderon o seu pai, somos irmáns soliños, e, bueno, desde aquí quero darles un par de recortes. Eles colaboraron tamén co libro, tenendo 3 fotos dun libro que publicaron fai anos e que para min é un
do Valmiñón. Entón, bueno, para mí é un libro que eu, de feito, ese libro tirei dele para facer este traballo. Logo tamén quería dar as grazas aos anfitrións, aquí a Alberto, a Buena de Montes e a Asociación de Veciños de Vicios. Penso que este é o lugar máis aceitado, porque, bueno, tal como estaba o tempo fora, a miña idea, se fora no Brao, fora na primavera, pois facer a presentación en outro lugar, pois, metido xa na serra, na Rúa das Covas, un sitio así señeiro, pero, bueno, estamos en inverno, non podemos facer estas cousas. Esta sala, penso que estas paredes, pois, viviron moitas presentacións de libros, de moitos traballos, todos parecidos a este, non? Todos un pouco coa bandeira da protección do patrimonio. Entón, bueno, penso que este sitio é o lugar que tiene que ser. Aparte, bueno, estamos tamén na serra aquí. Para mí isto tamén é serra. Bueno, entón agora comenzo falando un pouco, dando as grazas a todas as entidades e as persoas que colaboraron pues, para poder facer este libro, ¿no? Quero dar as grazas ao Concello de Gondomar, especialmente o alcalde. Quero dar as grazas ao vicerreitor, bueno, quero dar grazas a dous vicerreitores, o anterior, que foi a persoa que eu contactei no primeiro momento, que Costas, e tamén quero dar as grazas, por suposto, non é novo, sabes, a levar o cargo bastante tempo a Manuel. Quero dar as grazas tamén a Comunidade de Montes, aquí o que teño aquí o Parón, Alberto. Todos eles me consta, porque xa coñezo un pouco a trayectoria, todos eles pois participaron en máis proxectos que este. Entón, bueno, teño que dar gracias dobremente un pouco por facilitar a mí o meu traballo e por os outros traballos que eles colaboraron durante estes anos, e supoño que, bueno, que colaborarán con máis traballo, non? Pues, bueno, coñezo personalmente aquí a Alberto, sei que é unha persona comprometida, non só el, sino o equipo directivo da Comunidade de Montes e da Asociación de Veciños, e, bueno, el poder é o máis importante. Entón, bueno, quero dar gracias a todos eles. Tamén quero dar as gracias á entidade que para mí é unha ONG, como é o IEN, o Instituto de Estudos Miñoranos, que temos a sorte de contar con ela para tantas cosas, para a divulgación, para o estudo do patrimonio desde fai 15 anos. Entón, bueno, penso que temos unha sorte en Gondomar a ter o IEN, tamén ter, por exemplo, outra asociación que tamén traballa pois arreo pola defensa da cultura como é Espazo Lento. Bueno, tamén quero dar as grazas ao personal do Servicio de Deportes, que tamén, bueno, apoyaronme bastante estes 3 anos, prácticamente que me levou a facer o libro. A título persoal, quería dar as grazas a 2 personas que me cambiaron así un pouco a visión, a miña visión de ver o monte. Verdade, isto está un pouco para eso. Efecto fora. Bueno, quería repetir as grazas a 2 persoas a título particular que cambiaron un pouco a miña vida, a miña visión de ver o monte, como é Luis Armada, por un lado, e a Jura González, que, bueno, chegará ahora, bueno, chegará máis tarde. Entón, bueno, tanto un como a outro, cada un no seu ámbito, bueno, abriron un pouco as portas. Eu antes, cando iba ao monte, non tiña así, bueno, iba ao monte porque me gustaba e iba pues, a correr ou a camiñar, pero bueno,
desde que os coñezo a eles, pues, bueno, eu miro ou intento estudar o monte, ir por lugares distintos, nomear as cousas por o seu nome. Bueno, penso que eles dous foron as persoas que máis influenciaron a hora de facer o libro. Bueno, non sei se te llegará grazas a máis xente, bueno, a máis xente aquí que te llegará grazas, por suposto, como Antón, que é a persoa que fixo os debuxos que tedes diante, algúns colaboradores en temas de fotografía, como David, como Silverte, todos eles teñen unhas fotografías magníficas que, bueno, que compartiron comigo. Pero, bueno, penso que non sei se teño gracias a máis, pero, bueno, se me esquece algún, perdón. Agora, pues, falarei un poquinho do que é a miña visión do libro, preparado un pouco. Bueno, eu, basicamente, o que fixen foi achegar ao eido ao ámbito da escola unha serie de puntos que eu penso que son de máximo interés que ten a serra, non? O que fixen foi utilizar unha ferramenta moi potente como é o mapa e a bússola, que se chama orientación. O que utilicei foi esa ferramenta para chegar a esos contidos. Eses contidos eu poderia simplemente marcalos no mapa, que foi o que fixe, que o, digamos, o máis doado, entre comillas, que non é doado, pero, bueno, sería o máis cómodo para mí. Penso que o máis importante é darlle sentido a eses puntos que xa digo son do mundo da arqueoloxía, do mundo da etnografía e do mundo da xeoloxía. Penso que o máis importante é darles contido, darles significación para que os rapaces e os docentes sexan conscientes, pois, da historia dos pobladores, que son, ao fin e ao cabo, os nosos ancestros, e a súa relación coa natureza. Eu son, bueno, aquí hai profes, son partidario dentro do que se poda, porque a veces hai trabas burocráticas, non é doado, pero, bueno, sempre que se poda, son partidario de traballar os contidos dende varias áreas. Neste caso, bueno, proveño da área de educación física, pero este traballo é un traballo multidisciplinar donde a xeografía, a historia, coñecemento medio, lingua galega e a propia etnoloxía tamén teñen unha voz e teñen unha importancia, creo que bastante grande, ¿no? E logo tamén, utilizando unha metodoloxía enfocada un pouco na búsqueda, ¿no? Escapando, sobre todo, de metodoloxías máis pechadas, ¿no? Donde o neno pues, fai prácticamente o que lle manda o mestre, ¿no? Aquí estamos buscando unha metodoloxía donde o profesor poña en frente dunha mesa ferramentas para que o neno pues, poda, con esas ferramentas, pola súa propia, por el mesmo, poda chegar a esos contidos. Xa sei que no papel é bonito, parece fácil, non é, bueno, pero penso que temos que ir por ese camino, ¿no? As sociedades, bueno, os países e as sociedades máis desenroladas
pois escapan un pouco a nivel pedagóxico soamente do que a pura e dura memorística, non? Va un pouco tamén por esta línea, non? Bueno, non sei se ve desde aí, está moi pequeno. Bueno, aí vale, nada. Aquí o que falo é da bueno, nesta diapositiva o que falo sai do libro, o que hai no libro, os contidos e as partes do libro. A primeira parte é unha parte máis teórica, onde vemos a contextualización dos diferentes valores. Falo da asignatura de educación física no medio natural, un punto que me preocupa bastante, que é os perigos do seu abuso, non? Parece que está de moda ir ao monte, en Faianos, e agora máis, facer probas deportivas de toda índole. Então, bueno, as persoas responsables destas organizacións pues, terían que saber un pouco onde se move e ter cuidado das cousas que se fan, por onde se moven, ¿no? Pero, bueno, falo tamén un poquillo de eso, porque, bueno, podemos morrer de éxito, ¿no? Pensando que temos aí un filón, e, bueno, podemos salir, si tiramos moito da corda, pues podemos romperlo. Tamén falo do contido da orientación. Eu, esta actividade, o que fago é, o sea, despréndome do seu, digamos, do seu contido deportivo, o que falo era, sobre todo, do ámbito potencialmente pedagóxico, que ten moito, un contido que ten, bueno, sobre todo, traballa a percepción espazo-tempo, ten unha alta riqueza psicomotriz. Entón, bueno, de feito, moitos docentes, moitos profes ven desenrolando de Faianos, cada vez vemos a máis xente, máis profes no monte con plan de organización, un pouco, penso que é un contido todavía ainda a explotar moito máis, pero, bueno, está no camino. Dentro da contextualización, falo da xeoloxía, dentro da xeoloxía do relevo, das pedras, das covas, dos albergueiros. Bueno, eu non son experto, nin son xeólogo, nin son etnógrafo, nin son verdade, se me acaba de escapar, porque non son arqueólogo, non son arqueólogo, non son un experto orientador no público de xente máis experta que a mí, bastante máis, pero, bueno, teño os coñecementos suficientes un pouco para valorar este motor. Os expertos, hai dúas correntes, hai xente que non lle chama covas, o que temos aquí na nosa serra, porque, bueno, non están baixo superficie. Entón, bueno, podemos chamar de covas, abrigueiros, cavidades. Logo tamén falamos das formacións xeolóxicas, dos cortos, cacholas, hai diferentes formacións da paisaxe. Dentro do apartado da etnografía, sobre todo, un oficio que ainda está presente nestas ratas, como é o canteiro, non? Supoño que sabedes que a pela do galiñeiro surtido, pues,
edificios, vivendas de Vigo, dos concellos do Val. Entón, bueno, o canteiro pois hai un oficio que tiene moitísima importancia na serra. Tamén, dependendo dos canteiros, pues, tamén falo dos elementos constructivos, camiños, presotes, montes, muiños, embalados. Os presotes a mí chamaronme moito, pues, chamarme bastante a atención, porque ainda están funcionando, ¿no? Son, digamos, un espello do traballo comunal dos veciños que se ponen de acordo para limpar un presote para logo surtir de agua os seus campos, as súas teiras. Bueno, ainda pues, na serra hai 4 ou 5, ainda están en uso. Un ademais está moi preto aquí. Logo, hai un punto que interésame moito, como todos, pero bueno, especialmente, ainda que non o refiro, pero bueno, o cabalo é un ser vivo, non se lle pode colocar unha baliza, non? Como as outras cousas, non? Que están quietas, pero bueno, falo do cabalo, o do poni, que me gusta nomearlo, os compañeros que están por aquí, o das burras, porque, bueno, é parte do noso patrimonio. Hai que recordar que é un animal salvaxe, non é gando. Tamén hai que recordar que é un animal que dende moitos séculos atrás, ten un lenaxe moi antigo. Entón, bueno, penso que non se coida, non se ten en conta as súas características como teñen en conta, por exemplo, en outras zonas como en Portugal, que están comprando, de feito, cabalos que están aquí. É unha verdadera mágoa, pero as cousas son como son. Bueno, eu, pola miña parte, non vai a quedar poñer o meu grano de arena para falar dos cabalos. En todo o libro se difunde o patrimonio inmaterial, como son os topónimos. Penso que chamar as cousas polo seu nome que lle chamaron os propios a xente do lugar, pois penso que é moi importante para non perder, sobre todo, señas de identidade. Entón, as persoas maiores, por desgracia, son poucos xa, os que quedan son os que les chaman informantes, non? O IEN está a facer un traballo importante, facendo cursos para que a esa xente que se forme para despois facer recollida destes topónimos. Entón, como digo, estas persoas maiores son museos vivientes da palabra, que, bueno, en moitos casos lles queda pouco tempo de vida. Eu penso que é un tema a tratar con certa premura, non? Dentro da primeira parte, que xa estamos rematando, tamén hai unha parte que adico a arqueoloxía, que falo das mamas, muiños, petróglifos, etc. E logo xa, máis formalmente, a aspectos didácticos. Xa digo, este libro está enfocado, sobre todo, como dixeron os compañeros, o ámbito docente, pero, bueno, calquera persoa que teña uns mínimos coñecementos de como manexar un plano, pois tamén se pode beneficiar. Pero, bueno, sobre todo está enfocado ao ámbito docente, ao ámbito educativo. A
A segunda parte, obviamente, é unha parte e a parte práctica, ¿no? Donde descubro os puntos de control, os puntos de interés que son de 50 puntos. Non son máis, bueno, habría que chegar a un punto, ¿no? Habría que chegar a unha cifra redonda, porque non, 50 non está mal. Hai máis puntos, pero o que nos limita é o plano, que, bueno, sendo un plano bastante grande, pois, bueno, a parte de Vigo, que é a do norte, aí tedes un embalse de Tamás, que o sitúa. Esta parte non está del todo traballada, sobre todo está traballada a parte sur, que é a parte de Gondomar, ¿no? E sobre todo os puntos donde máis puntos de interese hai en a zona de Vicios, un pouco Morgadáns, xa menos, pero hai o sea, tamén hai en Chaín. Entón, bueno, eu centrei básicamente somente no concello de Gondomar. Bueno, aproveito pues, para un pouco para un pensamento que teño eu e que teño máis xente de que este plano no futuro se poida ampliar, xa é grande, pero bueno, desa maneira pues, sería xa un superplano. Si xa é un plano realmente potente, si se amplía por la parte norte, ¿no? se termina a zona, bueno, a parte de Vigo, se termina no plano, e se dá a volta aos cubes, pois sería, estamos a falar xa dun plano peso europeo dos máis grandes da península. Bueno, a segunda parte estrutureina como unha unidade didáctica coas súas sesións, cos seus contidos, cos seus objetivos. Entón, bueno, estruturei, son 12 sesións, que máis que 12 son 14, porque a 10 e a 11 son dobles, ¿no? Teñen dúas partes, ¿no? Entón, bueno, as primeiras sesións secuencieitas para desenrolar na propia aula, en a contorna, para que os rapaces se practiquen na contorna do centro educativo. As tres sesións seguintes serían xa, digamos, unha introducción á propia serra, que serían en dous parques forestais, na Panasqueira de Vicios, en o Parque Forestal de Chaín, ao do Pantano. Bueno, porque o pantano chaman de Pantano, en Chaín, o topónimo é o Pantano do Pantano. Entón, bueno, esa sería unha das zonas. Tamén logo as 5 sesións, que son 5 ou 7, dependendo do que se mire, pois están xa sería pois na procura dos 50 puntos que falei antes deles. Entón, bueno, poño que son sesións totalmente abertas, porque, bueno, non é o mesmo que eu, docente, ou calquera docente, sitúe os puntos que queira nun plano, pero neste caso os puntos son os que son, non se poden mover. Entón, pues, bueno, digo que son flexibles porque o profesor nos pode coller por dicir 5 puntos da quinta sesión, pois outros 5 da sexta, como facer o segundo. Como hai antes, o que limita é por onde discurre o plano, xa o plano parase na propia estrada que corta a serra. Entón, todos os puntos que están por riba, pois non están no plano. Obviamente, hai zonas de interese que non poñen. Por exemplo, se me ocurre agora a
cova da derecha, non está dentro do plano. Os petróglifos de, por exemplo, os petróglifos de Fonte da Plata non están no plano. E, bueno, máis, non son tantos, saliu, sobre todo, a maioría deles están en inicios, temos sorte, están prácticamente todos no plano. Logo, hai puntos que non referenciei por a súa distancia con outros puntos, están son poucos, e algún tamén son poucos por a súa perigosidade o seu acceso. Son zonas igual un pouco perigosas. Estamos a falar dun traballo para nenos e non podemos recomendar puntos que estén en zonas así un pouco perigosas. E logo, por último, estarían os planos e as diferentes fotografías do bueno, hai veces diferentes puntos que están referenciados a nivel xeolóxico, a nivel arqueolóxico, diferentes planos, diferentes mapas. Unha das sesións da zona de Chaín, que tedes a canteira, tedes o pantano, tedes a agricultura. Bueno, esa para rematar. Gústame percorrer diferentes lugares dentro do país e fora. Gústame percorrer os trillos e os percursos que hai en Portugal. Bueno, fai pouco tempo, de verdade, que está pouco tempo, por exemplo, un mes casi, ni siquiera, percorrí un percurso que me gustou moito, que é o nacemento do río Bez. Estamos na fronteira o que é a Serra da Peneda, está xusto onde nace a Serra da Peneda, e chamalle tamén o Tíbet portugués, unha zona, na verdad, impresionante todo. Quedei con esta plaquiña que atopei no monte. Gustoume a frase que nace no monte, volta no monte, como o berro rusa a Sibareira. Entón, bueno, está dedicado a unha persoa que non sei quen é, pero me parece ser que fixo moito por recuperar e por dinamizar unha comarca que estaba en buenas baixas. Nada máis, espero que os gustara a presentación. Se tedes alguna pregunta, alguna achega ou alguna cousa, podedes aproveitar agora. Esta foto xa pensando en ter unha placa en podemos pensar que aquela dos dous somos casados, por lo cual, para que
que esa lei de protección que nos está referindo, de que non queremos que entre aquí a este pago de tal como temos, justamente o que estamos facendo a comunidade de Monte axudando con este tipo de edicións, con algo que están aí en marcha e pouco dentro de uns meses tendrán a luz tamén, pois fará que ninguén teña, digamos, a posibilidad, nos estamos pretendendo facer un anillo de protección da serra, que todo isto contribuye a que ese anillo sea sólido e que en un determinado momento alguén que teña que pronunciarse sobre que valor prevalece, lógicamente, todas estas cuestións para que esa persona que teña que dar ese veredicto de prevalencia pois sea suficientemente grande como argumento de peso todo isto para que esa decisión de prevalencia sea a que en estes momentos se sabe de Galicia. En iso estamos desde a comunidade de Montevideo de muitos anos, porque supemos que estaba amenazada e este libro se prepara justamente esa lei de protección que nos queda que pasa. Hai outro tema, a maneira máis fácil de que unha amenaza se converta en realidade é que a xente lle dé igual. Non? Entón, a mellor maneira de que a xente non lle dé igual é que coñece, que a xente coñece, que se alguén ve ou lee ou algo, que veña a mente algo que coñece, e entón é, pues, surda de ser natural unha resposta que se poña as cousas. A única maneira de salvar algo é que a xente coñece o que se a xente lle dá igual, é a mellor maneira que pasa. Eu creo que sí que é importante que se hagan estas cousas. Entón, desde logo, para a nosa parte da universidade, canta máis xente pode estar aquí. Porque imaginadevos, para a xente que está na universidade, que ten un año de valioso, como os comentaba, que as empresas que temos agora están moi ruinos, por exemplo. É unha maneira de escarallar o campo, unha palabra, sin siquiera tocar, imaginadevos que vives aquí. Se para nós xa, pois o que o noso mismo campus se estropearía por o feito de que actuaron con a niña, imaginadevos. E a mellor maneira de que non pase, que a xente sepa. Bueno, os rapaces somos futuro, ¿no? Bueno, un pouco tamén para que eles coñezan para poder proteger. Ainda que, bueno, hai tamén correntes diferentes neste ámbito, ¿no? Hai xente, o sea, científicos, arqueólogos que, bueno, que defenden que tamén as cousas tal como están as diferentes administracións, a veces parece que non é propio desenterrar algo porque a veces pode dar moitos problemas non dá problemas, porque son a propia administración, pois eles mesmos os cabos que tocar, hai xente que descubre algo e non di nada, esperando a tempos mellores. Eu son dos que pensan que, bueno, que melloramos moito, pero, bueno, ainda nos queda bastante por mellorar. Non sei se estamos preparados ou non para ter este patrimonio, pero, bueno, o que temos salido que coñecelo e que os rapaces e os non rapaces o coñezan para que no futuro pues non lle causen estragos como xa no pasado, e ainda agora, de vez en cando, pues, ves algún petróleo con sitio, que non entendes por qué, pero bueno, pasan estas cosas aí. Señor Alfredo, todo esto parece que está en estudio, Sabemos, escutéis. Hombre, hai pedógrafos que se atoparon a pouco tempo, relativamente, ¿no? Que, bueno, era un pouco referíame a eso, que todavía non se llegaron a divulgación, non sei, un pouco por medo, todavía hai que esperar a ver un pouco si os hai. Non sei se falaba Silvestre no seu Facebook, ¿no? Que atoparon
a semana pasada, non aquí, pero na zona de Pontevedra, non é petróleo. Petróleos, bueno, hai moitos, pero o que pasa que tamén hai que ter tempo, hai que ter ganas e que axudar aos arqueólogos para poder traballar en ese traballo. Unha cousa que non dixen antes é que os rapaces, si se traballa con eles dun xeito, como dixen, que se poñan as ferramentas e que eles poidan coller esas ferramentas e que poidan redescubrir, pois penso que unha maneira que non se esquece na súa vida el poder, o sea, eles, o poder atopar por a súa man estas riquezas, ¿no?, de valores que se o profesor os vai comer, se que, bueno, tamén hai que pensar que bueno, os rapaces pequenos tampouco se les pode deixar por o monte soltos, pero bueno, tamén está enfocado para diferentes cursos, entón, bueno, en función do nivel que teñan, do manexo coa brúxula, perdón, co pase, co plano, pues, bueno, en función de eso, pues, tamén se les pode acotar ou non, pues, a zona. Os accesos serían por eso. Por eso que tú pensamos. Os accesos serían libre, tiene que ir a un permiso, esta cosa. Para poder Para hacer un recorrido. non sei se hai que pedir permiso a alguén monte. No, habitualmente ao cabo do ano sempre hai colexios que veñen a facer alguna actividade arriba e o que nos é unha comunicación que está facendo esa actividade para que non reciba ningún tipo de presión. Sempre hai a comunicación, estamos en tecnológico, falamos muchas veces por teléfono, sempre que preguntan por si pueden ir, para que eso realmente as portas do mundo están abertas a todo o mundo. Máis que nada unha comunicación que se sepa que ese día vai haber esa actividade para que non vai haber outra que quiera. Unha das cousas que quero en conta tamén a hora de diseñar diferentes sesións é a accesibilidade. O sea, nós para a nosa conta podemos acceder facilmente a serra, pero o centro educativo ten que ir en autobús, e que o saiba o autobús todavía pode subir o bici, ten que dar a buscar. Hai algo que sí. Eu tentei fallarnos, sobre casa, moren apartadas, chocaba baixo. Entón, bueno, a maioría dos autobusos, penso que casi totalidade que chegan como aquí por avance de volta, tamén que pensar onde poden parar. Iso pensei, tamén a sesión tamén están un pouco pensadas na accesibilidade do medio de transporte. A ver, para mí non é tanto unha pregunta. O libro, evidentemente, xa está anticipado, está dedicado e dirigido a rapazes de ensino primario e secundario, os todos secundarios. Digamos que na presentación que se fixo desde a mesa voto de menos por parte da universidade que non se teña referido a importancia que eu creo, en todo caso que me corrixe se vai así, que eu creo que ten o Galiñeiro como laboratorio para a universidade. Laboratorio que ten ao pé dos edificios universitarios para toda unha serie de disciplinas, da zoología, física, biología, etc. E que unha reivindicación da universidade desa importancia, pois entendo que axudaría a chegar forzas, a xuntar forzas na defensa da serra de todos os arquitectos que queremos. De feito, é así, muchísimas prácticas de campo, varias titulacións se fan no contorno da universidade, non só no contorno da Galiñeiro, será no contorno da universidade. Pero sí que é certo que a universidade, ainda que moitas veces non é público, pero sí que fai unha de defensa do seu contorno tamén, que cada unha
que se ten de maneira consulta con a universidade, neste caso, en Vigo. Nós sí que somos pioneros en ese sentido. Hai poucas comunidades que teñan, ahora mesmo temos activo un proxecto que é o Superfluo, que é un pouco o espacio común, o espacio corpo de alimentos entre grandes cidades, non? E entón, a universidade se interesou nun proxecto que temos aquí, que é o tema da biomasa, e a través de fondos europeos estamos facendo un proxecto sobre ese tema da biomasa, que sobre todo os holandeses, pois, de entusiasmo. A universidade leva anos o proxecto reforgal, que non denominamos reforgal aquí no Galiñeiro, que é o cambio de especies. Nós, toda a que coñece a Serra do Galiñeiro, na parte alta de arriba, casi todo era eucalipto. De feito, foi un medio de vida durante moitos anos. En este momento está sendo outro tipo de plantacións que está ali. E un dos modelos escollidos foi o que, en este caso, a universidade pensou naquele momento, non? Por lo cual, a universidade, en este caso, e a comunidade de Montes e a Serra, de verdad que estamos moi activos en eso. Somos de lo máis, incluso a veces somos envidiados. Claro, ese dinamismo de envidia hai que promoverlo, en este caso. En a universidade hai un montón de xente que está moi preocupada no Galiñeiro e así non vai ser así. De feito, já estábamos comentando outro día, hai 12 anos que non conocemos José Luis Armada, cando viu con esta historia, e para nós isto era impensable, que 12 anos despois, toda esta prova que se fai a través da universidade, pudera cuajar aquí no Galiñeiro, e a xente dice, canto veñen todos eses miles de personas, porque é unha leva que anda para ir arriba constantemente, se visualiza, desde calquer punto da levada aquí, non? Pois iso é algo que a universidade plantou aquí, non? Pois, gracias a esta xente, normalmente agradecidos. Claro, non saben moitas cousas. A universidade e a Comunidade de Montes de Vídeos, en estes últimos anos, afortunadamente, nos iniciamos. Xa que estades... O vento pequeñero, o vento que está aí. Xa que estades falando da serra, no, en global, gustaríame tocar un pouco o tema das posibilidades que ten a serra da gestión en global, de que todo sea Serra do Galiñeiro, no? Que non sea solo de tomar unha gestión, porque a mí me dá medo a parte de Porriño, ¿no? Pola experiencia de Atios e tal, que lle poden zoscar máis o monte, ¿no? O problema é que a serra... Como se pode englobar todo, que todo teña a mesma gestión? É difícil porque nos estamos rodeados de, en este caso, de entidades locales. É moi difícil unha comunidade de montes como a nosa, que ten unha independencia se transmite solamente en asambleas, se toma decisión en asambleas, é moi difícil que a gestión sea a mesma cando no lado tes unha entidade local, cando no outro lado tes unha entidade local, co cual os modelos son distintos, é moi difícil que todo o mundo teña a mesma gestión, pero sí que as comunidades que teñen independencia están facendo os traballos. Hai máis que ver Chai, o pequeno que é, lógicamente, é digno de admirar, o pequeno que é, ten a mesma gestión que ten a comunidade de servicios. A mans, non podería que non lo ten, lógicamente, pero claro, cada se unha entidade local que ten... Ojalá y se echen los tengan un Quiero poco... que se haya una parte para la que está previendo, entonces es muy difícil. Pero bueno, la nueva ley de montes establece que todo eso desaparecerá, no sé cómo quedará. Para los tempranos, las actividades desaparecerán. No sé cómo quedará eso. Pero el protagonista es Pablo, bueno, voy a cambiar los servicios. No, quería hablar de montes, porque la primera vez que hice este local y la interesaron, cando foi a presentación do libro das Boas Ciencias, ou que sei, digo que visei este local, eu visei varias veces, sempre sabéis antes sempre presentación de diferentes actos, libros, charlas, conferencias. Pues bueno, eso di moito da comunidade, ¿no?
Couso, un pouco, que penso que están traballando tamén na mesma piña, non? Eles, desde fai moitos anos, meteron no seu diccionario a palabra sustentabilidade e multifuncionalidade do monte, non todas as comunidades teñen no seu diccionario nas súas formas eso. Entón, bueno, por desgracia, esta serra foi desforestada hai séculos. A madeira incluso para barcos, incluso para construcción. Pero bueno, espero que tengamos en ellos que podamos ver algo de lo que eran estes bosques. Ainda que quedan algunas illas destes bosques, lo que era isto fai séculos. Entón, bueno, o que quero decir que para mí, Juan Manuel Montes, fai anos cando descubrí a serra, pois non era máis que unha entidade que sesionaba o monte, plantaba eucaliptos muñeiros e instalaba cada 5 anos, non sei. Entón, bueno, vai, esta Comunidade de Montes, a verdad que sorprendeu xa o feito da súa colaboración sen facer o plan, pois para mí foi, non sei, abriu os ollos, non sabía as súas formas de traballar e con todos estes anos aquí no monte, pois a verdad que sigo sorprendéndome con os seus proxectos, da súa capacidade organizativa e que sempre están aí loitando por a protección da serra e do patrimonio. Eu sempre suelo facer esta pregunta mañá que se levanta así para mañá. Bueno, agradecer a Pablo este esforzo que fixo durante moito tempo por o Galiñeiro, seguirá facendo, temos coincidido moitas veces apoiados os dous, e iso pois para a comunidade é importante que xente como eles que no monte, porque ademais é unha función de vixianza e tal, cada dos tres é que pechamos por cuestións por pequenas alteracións, pequenas alteracións. Entón, ele dice, mira, que aquí non xa non está como estaba e esas cousas. Pablo, encantado, gracias por este momento y un aplauso.